O de entroido está claro que hai que poñelo porque aquí dáse moi ben o entroido e as festas de agosto está claro que tamén, algún día tamén habrá que poñer. Bueno, pero aquí sempre estaba o 11 de xullo. O martes de carnaval, sí, está ben. Home, porque, a ver, nos carnavales tamén colles aí lunes, martes, sabes? E pondría outro que cadra así hacia un fin de semana. Son algunhas das datas que se inclúen na papeleta coa que desde onte os veciños de Cuntis poden participar na consulta popular sobre os festivos locais pro 2018 e, como ven, preguntando aos veciños do concello non atopamos consenso. Na papeleta hai 3 opcións máis unha libre na que os cidadáns poden poñer outra preferencia. Eu penso que se teñen que involucrar na vida municipal porque é deles, a vida municipal depende deles, non? Entonces é mellor involucraros desde estas cuestións que parecen non tan importantes, pero que no fondo si o son, non? Entón, se a xente se involucra a participar neste tipo de consultas, outros que podemos facer daqui en adiante, pois son benvidos, non? A votación comezou onte e os veciños teñen ata o xoves ao mediodía para expresar a súa preferencia nas urnas ubicadas no concello e na oficina de turismo ou ben facelo telematicamente. Non era a primeira vez que empregan este tipo de sistema para tomar decisións. Xa o fixeron para elixir a imaxe da oficina de turismo, así como cos orzamentos participativos onde poden opinar os veciños e eles encantados de facelo. Está ben, claro, os do pueblo temos dereito a opinar. Que os veciños teñan algo que decir. Bueno, o que elija a xente, pois está ben elegido, penso. Aínda que non todos o ven do mesmo xeito. Que fajan o que teñen que facer, si total nunca vamos estar de acordo. Na miña casa somos 2 e non estamos de acordo, imagínate o pueblo inteiro. Haberá que agardar os xoves cando pechen as urnas e se contabilice o resultado para coñecer que días descansarán o próximo ano estes veciños, aínda que algúns de momento teñan as súas dúbidas sobre a noticia. Que lle parece? Home, a mí me parece que os días que están previstos, o sea, os días que están feitos, postos, que son bons xa. Eu quitaría estes 4 días, porque o día 15 xa é festivo. Depois pon 16, 17 e 18. Son 4 días festivos en Cuntis, a mí me parece moito eso.